diría neste momento que Mercedes Queixas é unha muller de 52 anos, é unha muller en continua construción. Mirando cara atrás, eu creo que esa é a palabra ou a expresión que me definiría. Ás veces en deconstrución e outras veces en reconstrución, mais eu creo que sempre andando, sempre no camiño, sempre intentando avanzar, dar pasos adiante, non? Mirando atrás só para aprender. Eu diría que recordo sempre con moita emoción o primeiro día de cada novo curso. Ese primeiro día de entrar ás aulas de novo, de enfrontarte co alumnado, ás veces en parte coñecido, outras moitas en moitos grupos totalmente descoñecido e novidoso, non? Entón, sempre recordo a emoción dese primeiro día de volta á escola. Evidentemente, sempre me acompañarán 20 anos, destes casi 25, de docencia en Coristanco, no CPI Alcalde Xosé Pichel, que me fan ser e entender a profesión, exercitala tamén, seguramente, pois como son, non? Eu, de non ter traballado 20 anos neste centro, seguramente sería outra docente e tamén outra persoa completamente diferente. Creo que son moi afortunada por ter traballado cun equipo humano docente que foi mudando tamén nos anos, mas que sempre me achegou moito en positivo, cun alumnado e con unhas familias que eu creo que me axudaron a intentar dar sempre o mellor de min dentro desta profesión e cos que agora pois tamén moitas veces me reencontro e volven reproducir eses bons momentos, non? Eses momentos maravillosos en que recordas pois aquela vida nas aulas e hoxe xa son mulleres e homes feitos e dereitos, pero faime moita ilusión cando se chegan a mí, cando me saúdan, e volvemos revivir pois eses bons momentos, non? De encontro escolar. Eu sei que o que necesitamos é ter por fin a primeira presidenta galega. E eu traballo, poño todo o que podo de min para que esa primeira presidenta galega sexa ademais unha muller nacionalista, unha muller feminista, unha muller cunha capacidade de traballo, cunha intelixencia e unha capacidade de comunicación e de entrega inmensa que é Ana Pontón. Por lo tanto, o meu traballo, como o de tantos compañeiros e tantas compañeiras, vai ser todos estes anos intentar conseguir que no 2024 teñamos esa presidenta e que sexa Ana Pontón. O meu día a día neste primeiro período de sesións da legislatura que comezou o pasado mes de agosto, despois das eleccións de xullo, pois foi un pouco complexo, non? Primeiro porque foi un tempo de aprendizaxe continuada e cun ritmo absolutamente vertixinoso co que recoñezo que non contaba. Polo tanto, aínda non me dá a medida do que seguramente sexa pois, un tempo xa de máis estabilidade, de máis rutina parlamentaria, non? Eu diría que non hai 2 días iguais, a verdade, ou son moi pouco parecidos entre sí, mais o que intentei sobre todo foi a parte de aprender, todos os procedementos, o regulamento do Parlamento, a forma de traballar que para min era completamente novidosa. Basicamente o traballo centrouse en 2 ámbitos. Por unha banda, desenvolver aquilo que temos que desenvolver en sede parlamentaria, o traballo na Comisión de Educación e Cultura, da que fago parte, e son voceira de Cultura, e tamén a preparación do traballo que me correspondía para defender nos plenos, nos diferentes plenos, non? Iso é un pouco pois, o traballo máis propiamente parlamentario.
por certo, o máis intenso, o que necesita máis enerxía, máis dedicación e máis tempo, e o que comprobei que non ten visibilidade nin prácticamente repercusión na sociedade, non? Porque realmente os medios de comunicación ignoran bastante todo o traballo que facemos no Parlamento. E logo, en segundo lugar, está o traballo que para nós é fundamental, que é o traballo a pé de rúa, o contacto, o convivio, a comunicación coa sociedade, intentar recoller o pulso da actualidade, o estado e as circunstancias nas que viven os galegos e as galegas, para darlle forma tamén posteriormente en canalizando en iniciativas e en demandas no Parlamento. Un pouco foron os dous camiños de traballo nos que estiven centrada, ao igual que os meus compañeros e compañeiras do grupo parlamentario. Non é doado combinar as dúas vías de traballo, mais é fundamental. E desde logo para nós é determinante, o compromiso é máximo coa sociedade, e por iso intentamos acudir, compartir e manter todas as pontes e as canles de diálogo posibles, porque non se pode defender Galiza no Parlamento se non convives realmente coa xente, se non és coñecedora e se non sentes incluso na pel os problemas e as circunstancias que os están rodeando. Permíteme facer unha pequena pausa neste vídeo para comentarche que case o 70% das persoas que o estades vendo non estades aínda suscritas á canle. Así que se che está gustando o vídeo, suscríbete e activa a campa de notificacións para que YouTube te avise cada vez que publique un novo vídeo ou directo. Ben, evidentemente, este primeiro trimestre en plena pandemia foi moi difícil para todos, para todas. Ninguén, digamos, viña sabido do momento que tiñamos aínda pendente de continuar vivindo despois daquel mes de marzo, non? Que foi terrible. Mais o certo é que nada disto poden ser excusas para xustificar unha actuación no primeiro trimestre que eu cualificaría como claramente insuficiente. Sobre todo por unha razón, pola falta de previsión, pola falta de organización previa ao comezo do curso en setembro, cando xa levábamos moitos meses vivindo, convivindo e cada vez coñecendo un pouquiño máis as circunstancias da pandemia por COVID. Polo tanto, é insuficiente. Eu non entendo, non entendemos, e así o manifestamos en múltiples actuacións e iniciativas no Parlamento, esa falta de previsión, esa falta de empatía coas comunidades educativas, co profesorado, cos equipos directivos, coas propias comunidades familiares, esa desorde, esa desorganización que se viviu, ese cruce de protocolos que ían e viñan, realmente non transmitían seguridade, non transmitían confianza, e iso é o último que lle pode suceder a un goberno, que o pobo non reciba a información oficial dunha forma transparente, ordenada, segura e convincente, porque entón é que a sociedade non vai responder con eses mesmos parámetros. Polo tanto, creo que tamén todo o que veu despois, non só no ámbito da escola, sino no conxunto da sociedade, veu demostrando isto. Ben, a verdade é que eu sempre digo que son unha afortunada. Son unha afortunada porque profesionalmente, porque sempre me puiden desenvolver en ámbitos nos que me sentía cómoda, a gusto, incluso podo decir laboralmente recoñecida. E iso sempre fun consciente, e agora co paso do tempo e coas circunstancias que estamos vivindo a nivel social e laboral moito máis, de que era unha privilexiada, unha afortunada en cada unha desas
deses ámbitos, desas áreas de traballo que mencionas, pois a verdade é que estiven ben, estiven a gusto, formándome, todas elas dunha forma ou doutra axudaron a conformarme, a facerme unha muller de experiencia e de vida, non? Só teño palabras de gratitude para todas as persoas que me acompañaron nesas diferentes tarefas, non? En todas aprendín, e todas me axudaron a ver a vida como, pois como o que é, un puzzle complexo, non? Moi complexo, con circunstancias moi diversas, moi variables. Eu algo que practiquei sempre, no que me reafirmo continuamente, é que, pois, sí, compartiría con calquera docente, é que nunca se infravalore ao alumnado. Creo que iso é algo fundamental. E que sempre se dedique todo o tempo posíbel a falar con el, a comunicar, a trascender o que é o propio currículum escolar da túa materia para coñecelo. É preciso que saibamos a quen nos estamos a dirixir, como é o noso alumnado, para despois traballar a materia, eses contidos, eses obxectivos, e toda esa literatura administrativa, non? E curricular. Para min é fundamental a comunicación co alumnado, saber como se sente, como está, e transmitirlle que ti es unha parte máis da compañía da viaxe, non? Da aprendizaxe. Eu o que sí teño que recoñecer é que entrar no hemiciclo por primeira vez sí que me conmoveu profundamente e será un momento que nunca esquecerei. É un espazo, é un lugar que me ofrece moitísimo respeto, levar alí a voz, a palabra e as circunstancias do meu pobo é algo que me emociona e que para o que intentarei estar á altura e facerlo todo o mellor posíbel. Pois a verdade é que non se me dá nada ben facer de prestidixitadora, nin moito menos. En calquera caso, eu entendo que como docente sí que me vou xubilar, porque é o que son docente profundamente vocacional e que ademais, como xa dixen, até agora sempre disfrutei moitísimo da miña profesión, profesión vocación, non? E moi feliz ademais de telo feito e tamén o vou confesar, pois nestes meses primeiros así de desconexión escolar, lembrando moito as aulas, sobre todo a comunicación e a relación co alumnado. Como o meu alumnado agora vive cerca aquí da miña casa, non? Do meu barrio, digamos, pois en canto vexo algún por aí, inmediatamente o asalto e lle pregunto como lle vai, como está, como vai todo, non? Entón, claro que me vou xubilar como docente, eu que son docente e teñome que xubilar como docente. Como política, tamén, claro, sí, porque eu teño unha visión política da vida, claro, porque todo na vida é política, nada é casual, todo sucede porque se determina con unha liña política ou outra, non? Con uns intereses políticos ou outros, e eu teño, pois, evidentemente, esa mirada analizadora ou crítica da sociedade, non? E tamén teño moi claro que cal é a miña liña e cal é o meu horizonte, non? Para o meu país como
como muller nacionalista galega de esquerdas, non? Entón, pois sí, como política, sí, como muller que ve a vida con lentes en clave política e ideolóxica, por suposto que tamén me teño que xubilar así, non? Outra cousa é se me vou xubilar como política en activo, eso sí que xa, pois non o sei. O tempo dirá e o futuro falará. De momento, a min gústame dicir, e véxome así, neste tempo político, como un membro do grupo parlamentario do BNG no Parlamento Galego, a min gústame dicir que somos o presente do futuro inmediato. Estou segura que con o noso traballo do día a día e co apoio cada vez maior da sociedade galega imos afrontar grandes retos e imos conseguir cousas moi bonitas para o futuro do noso país, de Galiza. Estou segura. Pois para pechar esta entrevista, que por suposto agradezo inmensamente, gustaríame, Pablo, que entrevistases a unha gran profesora, a Pilar Ponte Patiño, e gustaríame que lle preguntases como se sentiu neste primeiro trimestre escolar deste curso 2020-2021 tan, tan incerto, tan desacougante. Gustaríame que compartise a súa experiencia como docente e como membro da comunidade educativa.